todos vos e presentarnos un pouco do traballo que facemos máis ou menos durante todo o ano. Bueno, hoxe quería destacar, pois, bueno, para empezar, o traballo de todos, pero, bueno, en especial, Javi empezou este ano, pois son vídeos que algunhas pezas un pouco de tempo a prepararlas con él, pero vamos, hasta ahora se vai tocar. Laura tamén, que Laura toca o trabajo por a caixa, toca con nosotros toca a gaita sempre, e, bueno, e hoxe tamén se aprendeu todas as cancións para poder tocar a caixa. A Santi por aguantalos, aos dous, e nada máis, bueno, nada, agradeces a todos o traballo todo o ano, e agora vamos a intentar dúas cosas máis para que nos acompañe Javier, nos acompaña unha ou outra, e, bueno, espero que vos gustaran, intentamos facer o mellor posible, é o que hai. Moitas gracias.